entonces faremos nas anualidades que corresponde, pois igual levantamos ante o exterior do edificio, e despois faremos por dentro as divisións, porque hai que levar as pezas de aseo, as duchas, etc. E o iremos facendo pouco a pouco. Ahora mesmo piden a vez 3 cousas, 2 en concreto: cubrir a grada, porque os días que chove, sobre todo agora no inverno, cando máis se nota, e eles ven a necesidade, e as poñen, a mí non me parece mal. É que se cubrimos unha parte da grada e que é insuficiente cando teñen moita xente no campo, que cubramos a outra. Bueno, pois vamos a valorar. Se empezamos por aí, tamén que se acabe esta, e así yo trasladei. Vale? E dixen que todo o que se estaba facendo, e era a pregunta, e que era unha pregunta que viña ao caso nese pleno, viña ao caso, porque preguntaban, e supoño que aquí había un pai interesado, e usted era portavoz dese pai, e creo que foi ele o que o dixo no pleno, porque había unha grada, unha valla provisional que estaba insegura e que daba demasiado tempo, e dixen que estaba encargada. Se volveu a dar un toque a esa empresa e o puxo, me parece que en 15 días ou unha semana estaba posta, ou non é así. Entón, eu, todo o que fui dicindo, o fui cumplindo na medida do posible. Na medida do posible, porque cando se fai algo, resulta que a interventora ten que dicir que aproba ese gasto, e se non aproba non se pode facer. E vostede iso o sabe, co cual non me mezcle legalidade de campo, legalidade de explanación, legalidade de Consellería de Educación, non. Eu dixen nesa acta, que é todo o que vostede me falaba, que, porque me preguntou se a Federación, aparte preguntou algo da Federación en concreto, vale, e lle digo que sí. E lle digo que sí. Vale, iso é o que dixen eu. E con respecto á obra, hubo técnico desde o principio, non estaba eu, pero igual, había técnico desde o principio, está arriba o nome dese técnico, e cando que llevou a contestar por escrito, vale? E despois a empresa primeira, a empresa que eu contratei cando asumín o posto que agora estou desempeñando, o que fixo esa empresa, as obras que se foron facendo, con que subvencións, non se preocupe, se quere un informe exhaustivo de todo o que se fixo aí. E como se fixo, non hai ningún tipo de problema. O único, e vou repetir, cando usted accedeu á alcaldía, Se dixo que empecé aí esa obra. Non. Dixo vostede fai un momento. Non, como que xa estaba. Esa obra xa empezou mal. Por que pedín eu no escrito ese? Porque vostede, sabe perfectamente, que nun pleno dixo que tiña que presentar o proxecto para que entrara na subvención da Diputación. O do céspede artificial. Como que do céspede artificial? A Diputación se tuvo que facer un proxecto novo. Que? Iso foi o que dixo vostede. A subvención. Iso foi o que dixo vostede. Porque outro proxecto no que se pideu a subvención era para poñer no Campo Vello. E iso... Ai, non, madre mía, non. Madre mía, non. É así. Vamos a ver, eu sempre presentei na Diputación. Usted non que presentou no anterior non, alcalde. presentei no eu. Cando cheguei. O novo, xa estaba... Deixeme acabar, por favor, non vamos a estar interrumpindo, non é verdade? Presentei a petición de céspede artificial, tanto destas medidas para o campo de fútbol da Silva. Eu pedí de subvención, esa non foi unha nominativa. E esa me otorgaron nese momento. E había que telo feito, me parece que antes do 30 de outubro. Creo que pedimos unha prórroga, por aí foi. E había que colocalo. E se colocou. Como está, iso hai un... Claro, vostede foi o que negociou cos veciños de Corrido para que cederan o terreno, porque senón a Diputación non daba subvención se non tiña o terreno propiedade municipal. E iso vostede non o fixo. Fixo o anterior alcalde. Pero, de que está falando? Do Campo Vello? Non, acabei. A negociación, tampouco me gusta que fale, de que ser outra persoa, non me gusta que falte a verdade. Non, eu non falta a verdade. Se intentou facer no outro campo, pero non daba medidas. Eu dixen aquí un montón de veces en sesión plenaria, en comisión informativa, en todo tipo de comisión, e non había posibilidade de facer un campo reglamentario. E aparte, está moi próximo a carretera da Diputación por arriba, que ahora mismo hai un problema tamén nese... Vai a ver. Xa dixo no anterior. Non, porque nos mandaron unha carta tamén a nome da Diputación, dicindo que obras fixemos salir recientemente que causara... non se fixo ninguna. Se non, tiñemos outro problema, outro muro, que é o que nos faltaba. Alguna cousa máis? Dixen que se non movía a boca.
pode abrir a pregunta o que non podo permitir, señor Paradela, que este dicindo que fixo unha obra ilegal, que o anterior alcalde fixo unha obra ilegal, e que eu iniciei o campo cando cheguei no mes de outubro, e cando usted chegou xa empezou... Non diga que eu dixen que vostede iniciou o campo, porque usted sabe de sobra que eu dixen de que cando caeu o talud eu pedille a usted lle pedín esa información. Que información? Do técnico que é responsable do desmonte do campo de fútbol. Estuvo aquí. Eso foi, ainda estou esperando hoxe que me conteste. Estuvo aquí, estamos planos todavía. Estamos falando de 5 anos. Eu agora teño que recordar, se non lle expliquei, sí que lle expliquei, en comisión informativa. E trouxemos uns planos, a parte da protección, o sea, de todo o plantexamento do campo, do primeiro talude que hubo pequeno, recorda, o primeiro que hubo de poligón onde está ahora, encima do que está a grada. E o estudio xeotécnico se fixo aquí, se reuneu a xente e veu o propio técnico, que era de Coruña, a explicarlo aquí a xente do club. E despois eu, porque me pareceu ben, e o que pareceu mellor, contratar, ou eu que lle volvo a repetir, chamar a educación, a ver, decídenme alguén que faga ben un xeotécnico do que me sexa de total confianza, me dixeron, pois mira, hai estas dúas empresas, eu collería a esta, porque non os fai sempre e é de total fiabilidade. Se colleu e contrastamos e nos volveron a decir o mismo e nos dixeron que habería que continuar o muro porque había unha grieta nas capas que forma o terreo que co tempo podía abrir, por eso se continúa a segunda parte do muro que vai hasta a esquina da piscina. E mire canto tempo estuvo sin facer, non sucedeu absolutamente nada porque era un trocillo moi pequeno, pero para xa evitar todo tipo de risco innecesario. Alguna cousa máis? E con respecto a outra carretera e os madeireiros, vostede pode ver aquí que temos virou nos decretos, pudo comprobar que hai. Nós temos un problema, nós non, eu falo como alcaldes de toda a provincia a menudo con respecto ás empresas madeireiras. Temos unha labor moi importante que facer nos concellos de concienciación, de falar con eles e tamén de coordinación co distrito forestal. Cando se piden autorización dunha corta ali, pois a nós gustaríamos ter esa comunicación inmediatamente, porque pasas por un sitio e ti ves cortas, pero hai outras que ao mellor non están tan á vista e non as ves, e cando te vas a dar conta está destrozado o camiño, ou xa non está ali, ou a persona que está resulta que é unha subcontrata do que está, e a que tens que ir sempre encima deles. Hai unha empresa que si o comunicou, se lle retireu inmediatamente, non me ama, porque non é o caso, veu o decreto, verdad? E deixar as cunetas mal e tamén procedeu enseguida a deixar... Non, se estuven ali moitas veces. Estou xa, mire... Sí, procedeu inmediatamente... Deixe-me acabar. Procedeu inmediatamente... Deixe-me acabar, logo lle falamos deso. Procedeu inmediatamente a quitar as cunetas e deixalas como estaban. Tardou un tempo. Pero hai outras persoas, sin ser a que nos referimos, non é que nos referimos agora. Outra empresa que se falou con ela, que se lle requeriu e non hai resposta. E resulta que ao mellor as que tiñan que responder porque viven no territorio son as que nos costa máis concienciar e se escandalizan de que nunca tal viron que se lle pida este tipo de documentación. Eu creo que tiñan que ter un poquinho máis de conciencia, que hai que cumprir, que simplemente que digan vamos a estar en tal sitio, iniciamos obra, que non lo comuniquen, vamos a comprobar, é máis que nos manden fotos, porque se como cando vostede vai a pedir unha licencia ou unha comunicación previa, usted non lle pide ao técnico que lle envíe unhas fotos e cando acabe que lle foron enviar, pois, eso mismo, así de sincero. E nós tamén nos preocuparemos, se é así, que temos que facer, coa que todo o mundo fai. Entonces, se non o fai, nos pasamos por ali, e decimos que vai a que responda, senón que vamos a, por o seguro de responsabilidade civil, que ele ten que ter, ten que entregar aquí, pois nós temos que executar. Se iso se fixese así, non habería ningún problema, e hai que facelo así. Despois, hai casos particulares que, pois, a veces a impotencia tanto miña como dos vecinos, a veces máis. E cando un autobús non pode pasar, pois, deberá denunciar. Está a señal, fala que empresa, porque está a señal, non respeta ni a señal, como pode ver. Entón, bueno, sabrá que, non sei, que fese, non sei. Bueno, tampouco me corresponde a mí. Se nos temos municipais, e vostede o sabe perfectamente. Xo sei que non é municipais. Non dixen eso. Se nos temos municipais, eu inmediatamente descolgo e digolle
Pois, señor Martínez, por favor, desplácese a tal lugar que hai un... Pero resulta que iso eu teño que facer é chamar a outro corpo, vale? Cando chamo ese corpo e o mellor chega ese corpo ali, xa non está nin o infractor, nin a persona que se lle causou a infracción. E ante iso, dígame vostede... Implicar a empresa que é a perjudicada, neste caso a parte dos veciños e a parte dos rapaces, vale? Sí, pero cando se decide presentar unha denuncia... Non se trata... Pois logo, xa, aquí campamos a isto que pasa. No, pero non digo eu, eso non é responsabilidade solamente de un, é que hai Si que cada presentar. un campa as súas ranchas... Seguiremos. E con respecto, sí que non lle contestei unha pregunta, que non se dá conta, pero non me conta eu. Con respecto aos camiños públicos, Lesende e outro que me diga seles. Con respecto a ese camiño público que sí se me fixo aquí a comunicación e tamén se ve o urbanismo, debido que pase por urbanismo Alonso, que eu acompaño, e vamos a falar dese camiño tanto de unha parroquia como da outra, para que vostede comprobe se é camiño público, se non é, e que hai que facer nestes casos. O non se fai favor, na hora que poda, eu lle espero, pase por aquí por urbanismo, e vamos a ver se é camiño público, é unha servidume entre dous, etcétera, etcétera. Que eu sepa, a última vez, creo recordar, a última vez que se Creo falou... que se lle dixo a persoa que veo aquí tamén. Preguntouselle ao Por parte do técnico. Preguntouse ao técnico municipal, e o técnico municipal dixo que efectivamente que era camiño municipal e que incluso que se lle había mandado formalizar, o sea, afincar unha parte, unha escopiada de pedra para que non se... Está falando de un e non de outro. Estou falando das sellas Ese xa o sabemos nós. E o outro, eu si quero enseño ya... Cando eu estive co veciño que me comunicou a min e que está aquí presente, inmediatamente, tan pronto cheguei ao Concello, fun urbanismo. Inmediatamente, porque normalmente cando o veciño me di algo intento resolver na medida do posible, vale? E me dixo que xa o sabía, que xa tiña coñecemento e me informou. E eu quero que esa información que me dou a mí ya dé personalmente a usted, para que vostede ya trasade tamén ao mesmo veciño e o sepa por dúas vías. Vale? Alguna cousa máis? Moitas gracias. Levantamos a sesión. Boas noites.